Tras o éxito da primeira edición de Salmoira, o Concello de Ribeira volve promover este festival de muralismo para recuperar aquelas fachadas que se atopan en peor estado con obras de arte en gran formato. Nesta segunda edición serán 3 os muralistas que decoren o centro da vila. Temos a Mondevane, na rúa Miguel Rodríguez Bautista, que está xa comezando a facer un mural moi realista, un retrato, que se tratará dun mural que fai homenaxe ás cantareiras. Despois temos a Lidia Cao, que vai intervir un poquinho máis adiante, xa no mes de xullo, e vai intervir nunha fachada no Malecón, unha fachada tamén bastante grande. Lidia Cao é unha artista da zona de Ordes que sempre fai personaxes femeninos acompañados de estampados, sempre en tonos azuis, morados, a veces con algún toque mostaza. E despois temos a Fernando Yáñez, quere facer un mural máis cun estilo, non deixando como o estilo artístico, non tanto por Art for Dent. Vai a ser un mural tamén, unha peza moi grande que se vai a facer na Rúa Canarias, e vai a ser un mural ni máis ni menos que dedicado a Castelao. Como novidade, o festival puxo en marcha este ano unha nova categoría, o Espazo Píos, en colaboración con varias asociacións e diversos centros educativos do municipio, que xa están a deixar a súa pegada tanto no centro da vila como no resto das parroquias. Nesa zona Píos comezamos xa, supoño que lembrades, ese mural que se fixo na Avenida de Ferrol polo Festival Bruón. Pois ese mural que está na Avenida de Ferrol forma parte da zona Píos. Temos tamén o mural que se está a facer na Praza de España, un mural no que colaboraron a Micos, a Creva e o CEIPO Grupo. Logo temos un mural que fixeron as Heroínas de Sálvora no Porto de Aguiño, que xa o podedes ver. Temos mural en Frións, feito polo Colexio Ballón, e temos mural en Artes, feito polo CEIP de Artes. O remate da elaboración dos murais, o Concello organizará un acto de clausura que, ademais das autoridades locais, contará coa asistencia do Secretario Xeral de Política Lingüística.